O Centro Comercial Aberto Ourense Centro volve convidar as familias ourensás ao cinema no marco do festival. O sábado 25 a película será Cuñados e o domingo 26 a de animación xaponesa Irwin y la Bruja. O comercio de Ourense, o comercio do centro de Ourense, bueno, pois que xa non é que sea un escaparate, senón que ten unha tradición fílmica bastante importante. José Luis Cuerda rodou en Ourense, por decir dous casos, a Esmorga rodouse pois, nos escaparates, os escaparates das tendas do centro de Ourense foron polo menos actores secundarios destas filmografías. E, bueno, a nós que somos artistiñas dentro do noso ámbito, pois gustanos participar nos eventos que se fan na cidade, porque ademais temos a obriga de facelo como membros da cidade, non? Durante estes días, as familias que realicen unha compra nos establecementos asociados recibirán unha invitación válida para un adulto e un neno que terán que canxear nos stands que se instalarán na Rúa do Paseo. É unha demostración do que vimos dicindo moitas veces, que o Festival de Cine non é solamente proxectar películas, son moitas outras actividades de todo tipo, que iremos coñecendo nos próximos días, e unha delas é esta, unha colaboración, neste caso cos comerciantes de Ourense, tentando de alguma maneira devolver parte do diñeiro público que recibe a organización do festival de patrocinios institucionais. Trátase de que a nosa cidade se implique no festival, e a mellor maneira de implicar a xente no festival é precisamente as familias, que Ourense viva o festival. Ao mesmo tempo, tamén é importante revitalizar o noso comercio. Ourense sin o comercio non sería nada.